Boas Estresadas, a protagonista da nosa historia de hoxe, naceu en Ourense no ano 1856, dentro dunha familia militar. De feito, era maior de 5 irmáns, en concreto de 3 irmáns e 2 irmáns. Estamos falando de Filomena Dato Muruais. Que é que se adicou? Pois escribía poesía, así que, efectivamente, era poeta. O seu poema chamouse A Galicia e publicouse no ano 1876, cando só tiña 20 anos. Ademais, traballou en diferentes revistas e periódicos, como El Heraldo Gallego ou A Nosa Terra. Como titula o álbum de mulleres do Consello da Cultura Galega, Filomena Dato foi a poeta máis premiada de finais do século XIX, e un deses premios gañouno en 1887, en concreto, do certame dedicado ao Padre Feijóo, cun poema chamado Na defensa das mulleres. Considérase o primeiro poema feminista en lingua galega, e dicía cousas como esta: Os que negan a muller intelixencia e talento, a mellor contestación, cicais que fose o desprecio. Donde sacaron que as almas teñen como os corpos seuso, porque as probes das mulleres nunca tiveron enseño como os homes, que eran tontas, os homes tontas dixeron. En total, escribeu 5 libros, dos cales só un foi en galego, publicado no ano 1891 e chamado Follatos. É considerado o segundo libro escrito por unha muller en galego. Foi íntima amiga de Sofía Casanova, ca cal compartiu poemas, e tamén compartiu tertulias con Emilia Pardo Bazán. Era unha firme defensora da lingua galega, e tamén admiraba a Rosalía de Castro, a cal lle dedicou estes versos: Goza, muller sublime, en ver cuas acabada a obra xenerosa de erguer a nosa patria, por teu amor inmenso, con perlas indentada. Nos Xogos Florais de Lugo, do ano 1900, leu un discurso no que defendía a igualdade de dereitos entre homes e mulleres, e que as mulleres fosen educadas para acadar un maior nivel intelectual. No ano 1906, tanto Filomena Dato como Sofía Casanova, Emilia Pardo Bazán e outras mulleres foron nomeadas académicas correspondentes da Real Academia Galega. Finalmente, Filomena Dato falece en Bergondo no ano 1926, a que Antón Vilar Ponte dedica estas palabras: Filomena Dato Muruais, sus restos requieren el debido mausoleo. Desde entonces, el cementerio de Moruxo no es un cementerio vulgar. Adquirió prestancia relevante. Mereció el honor de que su nombre se escriba al capítulo de toda guía sentimental de Galicia, que en lo futuro se haga evocando los campos santos de nuestra tierra, donde reposan los restos de gallegos excelsos. Filomena fue un brote lozano, una bella flor de nuestro renacimiento literario que tuvo a la divina Rosalía por cabeza, una excelsa precursora, en una palabra. No ano 1998, no concello de Barbadás, adicouselle un centro escolar. E no ano 2008, o Concello de Bergondo volveu publicar o seu libro en galego, Follatos. Ata aquí a historia da poeta máis premiada de finais do século XIX, que foi considerada incluso a nova Rosalía, esperamos que aprendesedes moito. Chao!